Para a gloria do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amén. Non ten sentido o estar no adro e que a xente sinxela do povo falando en galego e vir á igrexa e dar o paso ao castelán. E entendo que galego hai que selo sempre e en todas as circunstancias. E non digamos xa na liturxia, na misa. Non facelo sería facer estranxeiro a Deus. Non vamos deixar a Deus a porta da iglesia. Quedaron cheos de Espírito Santo e puxéronse a falar noutras linguas conforme lles concedía o Espírito. Xesús tiña o arameo como lengua propia, a lingua do seu povo, esa lingua asoballada, pero que él lle daba moi importancia porque naceu, porque viviu, porque se criou, porque era a lengua dos seus pais. Cada un o sentía falar na súa propia lingua. A lingua única que había no mundo ao empezar a construir a Torre de Babel era a lingua dos imperios. Deus frena esa pretensión dos imperios de ser como Deus, facendo que os povos recuperen o seu ser e fai que falen a súa propia lingua. Palabra do Señor, louvamos de Cristo. A fe exprésase en todas as linguas e celébrase en todas as linguas do mundo. Podedes irvos en paz. Ben falado. Que circula polas nosas veas? O sangue. Ves como sabes? Os que teñen menos de 40 anos non acordan aqueles tempos nos que o sacerdote dicía a misa en latín e de costas á xente. A xente rezaba en silencio o que lle cadraba. Por iso o dito calado como a misa, que é o paradigma do silencio total e colectivo. O Concilio Vaticano II transformou aquelas misas silenciosas en sonoras asambleas litúrxicas e por iso o dito calado como a misa está desaparecendo do uso. O que non desaparece é aínda a misa vai no credo. O credo pecha a liturxia da palabra nese momento, leva pasado un 40%, aínda queda outro 60% e por iso aínda a misa vai no credo quere dicir aínda queda moito por facer. Como ven, a lingua leva conta de todas estas cousiñas. Abur.